Despois de respirar e de botar unha choradiña, a primeira necesidade vital que ten un ser humano cando chega ao mundo é alimentarse. Do que comemos nos primeiros anos de vida depende en gran medida a nosa saúde cando nos facemos adultos. Pero, naturalmente, non todas as enfermidades dependen do que comemos. Hoxe, en Historias de Galicia, imos contar como nos fomos alimentando os galegos e como a ciencia médica nos axudou a medrar sans e fortes. Ata hai ben pouco, o leite materno era o único sustento que podía alimentar en condicións a un neno ou unha nena acabados de nacer. A obriga de ser boa nai implicaba tamén a obriga de dar moito leite. Hoxe en día existen moitas multinacionais de alimentación infantil e en Occidente son moi poucas as nais que lle seguen dando o peito aos seus fillos. Este cambio na alimentación dos meniños non é máis ca un indicador dunha nova forma de vida na que a comida máis ou menos artificial está sustituindo unha forma de comer tradicional. Pero claro, como todos os cambios, este tivo as súas causas e ten tamén as súas consecuencias. Tradicionalmente na nosa sociedade, quen se encargou da comida foi sempre a muller. Pero hoxe, a maioría das mulleres traballan fora e cando volven á casa, polo xeral, está todo por facer. Así, búscanse alternativas á comida tradicional. Produtos enlatados, conxelados, preparados, precociñados, instantáneos, imperecedoiros, saturados de graxas, sen graza ningunha. Os nosos avós comían do que había, do que daba a casa. E había casas que daban moito, outras que daban menos, e algunhas que case nada, pouco máis que para ir enganando o estómago malamente. Do que comían os galegos das casas grandes, medianas e pequenas é do que trata a nosa primeira historia. Veremos como algúns comían o que querían e outros comían o que podían. Todo dependía da casa na que se nacese. Hai quen di que o estómago dun labrego é como un acordeón que estira ou encolle segundo as necesidades da peza que se toca. A música da mantenza campesiña tamén se dividía en catro estacións e a primavera non era precisamente a máis alegre. Nunha economía labrega como a galega, o xantar diario dependía da colleita e esta estaba exposta a moitos riscos. O mal tempo ou calquera praga podían significar a fame para todo o ano. Pero, aínda que todo fose ben, era na primavera cando a escaseza era maior, porque a colleita facíase no verán e no outono, e en marzo xa non quedaba nada. Daí o dito, dos nabos ás freixas todos son queixas. A xente do mar vivía e comía do que pescaba, e os poucos cartos que sacaban do traballo non permitía ningún exceso na dieta diaria. Pan, produtos do porco e patacas seguen sendo a base da alimentación campesiña, e seguramente da non campesiña tamén. Hoxe, a nosa comida é impensable sen patacas. Quen pode imaginar un bisté, un guiso, unha tortilla ou un cocido sen patacas? Pois o que consideramos emblema da cociña tradicional galega leva entre nós tan só 200 anos. A orixe da pataca sitúase no altiplano andino, no que hoxe sería o sur de Perú e o oeste de Bolivia. Alí era cultivada e consumida desde o oitavo milenio antes de Cristo e foi introducida en Europa polos conquistadores españois, aínda que tardou en incorporarse á dieta humana. As fames do século XIX obrigaron aos galegos a recorrer a elas como alimento. A primeira poboación urbana na que se comercializou a pataca foi Ferrol, para lles dar alimento aos traballadores dos estaleiros e dos arsenais reais. A diferenza das patacas, que ata o século XIX se empregaban só para dar de comer ao gando, outro dos alimentos que chegou de América sí que tivo unha pronta aceptación na nosa terra. Falamos do millo. O millo empezou a cultivarse en Galicia en 1610 nas zonas costeiras e para almacenalo construíronse hórreos como a este de Carnota. Polos hábitos alimentarios da nosa familia ou observando a carta dun restaurante podemos saber o que se come hoxe en Galicia, pero que comía, por exemplo, un galego do século XIX? Pois depende, porque daquela máis ca hoxe o comer dependía da familia na que se vivía. Todo era cuestión de clase e de cartos. A fidalguía e os rendistas que vivían nos pazos gozaban dunha extraordinaria calidade de vida e de opulencia. Aínda que no século XIX os fidalgos e rendistas comezaban a experimentar os primeiros síntomas do declive da súa forma de vida, Un pazo era un pequeno universo que se autoabastecía por sí mesmo no que atinxe ás necesidades alimentarias. A diferencia do campesiñado galego, os pazos tiñan unha adega ben surtida e un lagar ao que chegaban as uvas das cepas máis valoradas. Na mesa dos sectores máis privilexiados da sociedade galega non faltaban os mellores peixes frescos, afumados, salgados ou en seco. O pazo tiña vacas propias, porcos, polos ben mantidos e variedade de froitas e legumes. E cando algún produto non o había no pazo, mercábase. Os alimentos que entraban na mesa dos burgueses e dos fidalgos eran de calidade, procedían das súas propias explotacións ou eran mercados polas criadas na praza ou na tenda. Nas súas mesas non faltaba de nada. Non era o caso da maioría dos labregos, polo menos dos que coñecía o padre Feijó a finais do século XVIII. Nestas terras non hai xente máis famenta nin máis desabrigada cos labregos. Catro farrapos tapan as súas carnes, ou mellor direi que polas moitas roturas que teñen, as destapan. A habitación está tan furada como o vestido, de maneira que o vento e a choiva entran por ela como pola súa casa. O seu alimento é un pouco de pan negro, acompañado dalgún lacticinio ou dalgún legume vil, pero todo en tan escasa cantidade que hai quen ningunha vez na vida se ergue saciado da mesa. Os homes xuntan leña mentres na casa as mulleres empezan a preparar o xantar na cociña. Son as 11 da mañá. Levan traballando desde que é día e vai moito frío. É o momento de meterlle ao corpo a parva ou o taco das 11. Pan de centeo, un pouco de touciño como con pango e un grolo de viño. Quédanlles polo menos outras 2 horas de traballo antes de ir xantar. As mulleres da casa están facendo o caldo. A mesma comida de onte é idéntica á de mañá. O xeito de facelo tamén é o mesmo todos os días. Cando o caldo xa está feito, retírano e déixano repousar non moi afastado do lume para que non arrefríe demais. O pai, en calidade de cabeza de familia, preside a mesa e recibe a mellor tallada. As mulleres, cando o alimento era escaso, cousa moi frecuente, sacrificábanse polos fillos, comendo menos ou conformándose cos alimentos menos apetecibles. Só en casos de festa hai carne fresca de polo, coello ou, máis excepcionalmente, becerro ou carneiro. A venda das reses é case a única fonte de ingresos da casa. Os ovos tamén se venden e o leite aprovéitase para facer manteiga que tamén se vende. Os labregos galegos, no século XIX, en boa parte do XX, comían do que daba a casa. Para fritir usaban manteiga de porco, porque o aceite era demasiado caro como para cociñar con el. O peixe fresco non chegaba ás aldeas do interior, e o viño, e o leite eran artigos de luxo que non abondaban no xantar. Pero había xente que o pasaba peor. Estamos no lugar coñecido como os Balcóns de Madrid, sobre os canóns do Sil, no concello ourensán de Parada de Sil. Desde aquí, conta a lenda que despedían aos galegos que marchaban cada verán segar a Castela. Eles poden simbolizar a progresiva conversión dos labregos en xornaleiros, é dicir, aqueles que dependen dun xornal para vivir. O pai e os dous fillos andan ao xornal traballando no que poden. Hoxe toca amañarlle a prensa do viño a un veciño acomodado. Entre os xornaleiros, curtidores e canteiros era norma almorzar cunha parva de broa e augardente. Os xornaleiros doutros sectores tomaban pan de millo ou centeo fervidos en auga pro almorzo. Moitas grazas. Estamos no comedor da Alcoa, antiga Alúmina Aluminio, na Mariña Lucense. Os pratos que se serven aquí están supervisados polos médicos da empresa. Hoxe non hai moita diferenza entre os alimentos que hai nos pratos dun obreiro, dun labrego ou dun funcionario. Pero no século XIX, comer dun salario era unha miseria, porque os salarios eran míseros. E iso cando se cobraba, porque había veces que se traballaba pola comida. Os produtos básicos da dieta proletaria eran as patacas, as fabas e os garabanzos, unhas poucas verduras como a berza, a coliflor, o repolo ou o grelo. Acompañaba o touciño e a carne fresca era excepcional. Os días de festa mercaban vísceras. O obreiro e a súa familia comían pouca froita e o leite nin o cataban. A penuria alimentaria marcaba a vida e a dieta da clase traballadora galega no século XIX. A dificultade do obreiro por prover de alimentos á súa familia foi unha constante naquela época. Era a loita por non morrer de fame. Os que coñeceron a fame e o racionamento durante a posguerra aseguran que hoxe en Galicia ninguén pasa fame. Iso non quere dicir que esteamos ben alimentados ou que o que se come sexa o máis san. Pero o que está claro é que desde sempre o que se come tivo causas económicas e culturais e tamén tivo e ten consecuencias para a saúde. As familias fidalgas que vivían en Pazos comían de todo e en exceso. O traballo físico era prácticamente inexistente, polo que a gota e a arteriosclerose foron unha praga nas familias fidalgas da época. Nas familias labregas, a falta de proteínas fixo estragos entre a poboación. Na Galicia interior, a ausencia do iodo dos alimentos mariños fixo do bocio unha enfermidade endémica ata ben entrado o século XX. Ademais do bocio, as familias máis pobres dos xornaleiros sufrían problemas de raquitismo pola ausencia de vitaminas da súa dieta. Os nenos eran as vítimas que máis padecían o raquitismo. A finais do século XVIII en Galicia había zonas nas que morrían máis da metade dos nenos que nacían, e non só polas enfermidades causadas polas carencias alimenticias. As vacinas foron o mellor remedio contra a mortaldade infantil. A nosa seguinte historia trata do home que trouxo a Galicia a primeira vacina da historia da humanidade. O médico municipal da cidade da Coruña, Vicente Antonio Pose Roibanes, saíu pasear co seu neto nesta mañá de domingo. É un home adiantado ao seu tempo e por iso sofre os ataques do sector máis reaccionario do gremio médico, que lle reprocha as súas técnicas e as súas ideas innovadoras, nacidas dun interese permanente pola evolución da medicina en Europa e a loita contra as enfermidades. Por desgraza, na Coruña están aparecendo os primeiros casos de varíola, especialmente en nenos da idade do seu neto. A varíola camiña a pasos axigantados por toda Europa e vai deixando unha gran mortalidade, sobre todo nos nenos, que presentan menos defensas contra o virus. Seguro que todos oímos ou dixemos algunha vez o de máis vale previr que curar. A mellor forma de previr as enfermidades son as vacinas que nos fan inmunes a certos virus. Ese foi o gran salto que acababa de dar a ciencia médica no tempo do doutor Pose Roibanes. Ao longo da súa historia, a humanidade viuse exposta aos efectos devastadores provocados por enfermidades pandémicas, entre as que destaca a peste, que no século XIV acabou con case a metade da poboación de Europa. Pero outras enfermidades máis comúns, como a varíola, dezmaban permanentemente a poboación mundial. Un de cada 10 enfermos de varíola morría. Os que sobrevivían, despois de 3 semanas de dores e escozores moi fortes, cando lles caían as chagas, quedaban marcados de por vida. No século XVIII, a varíola mataba anualmente en Europa a 400.000 persoas de todas as idades e clases sociais, aínda que os nenos eran os máis prexudicados. Na Galicia deste século, o índice de mortalidade infantil era do 38% no primeiro ano de vida e do 50% en nenos de ata 7 anos. Aínda que pareza mentira, as vacas foron claves na loita contra a varíola. Sabían que vacina ven de vaca? Atendan. A finais do século XVIII, un médico rural inglés, Edward Jenner, observou que as mulleres que muxían o leite tiñan ás veces unha especie de varíola por estar en contacto coas vacas. E comprobou que aquelas mulleres non desenvolvían despois a varíola humana. O médico tomou secrecións de pústulas dunha daquelas granxeiras infectada e inoculoullas a un neno de 8 anos nun brazo. Unhas semanas máis tarde, inxectoulle ao neno pus dunha persoa enferma de varíola. O neno non enfermou. Acababa de nacer a primeira vacina da historia da humanidade, que foi a que trouxo a Galicia o doutor Pose Roibanes. A pesar de ver cada día a morte na cara de moitos dos nenos contaxiados polo virus, Ruibanes non perde a esperanza. Agarda por unha arma que pode cambiar esa condena a morte xa nos primeiros anos de vida. Con moito cuidado, abre a caixa e vai sacando un a un os cristais que conteñen fluido con virus fresco de varíola, necesario para poñer en práctica a innovadora técnica de vacinación que se está aplicando en Europa. Pose Ruibanes ten tanta fe na ciencia e na nova vacina que non dubida en utilizar o seu propio neto para comprobar a eficacia do novo tratamento. As contrastadas experiencias da vacinación do doutor Jenner en Inglaterra son un avance científico extraordinario que quere levar a toda Galicia. Está convencido de que este é o único método para vencer a varíola e non pode fallar. A vida do seu neto está agora en mans da ciencia. Estamos en Caión, na comarca de Bergantiños. A comezos do século XIX, a varíola xa causara moitas mortes nesta comarca. O protagonista da nosa historia foi quen trouxo a vacina contra a varíola aquí e quen a levou a Betanzos, a Santiago e a moitas outras zonas de Galicia. Animado polo éxito das vacinacións, Pose Ruibanes inicia unha campaña para erradicar a varíola. En persoa ou ben enviándolles a outros médicos mostras como a que el recibira de Barcelona, vai levar a cabo a súa particular campaña contra a enfermidade. O médico betanceiro desprázase a diferentes localidades para inocular vacinas con fluido fresco ou, no caso de non dispor del, facendo a vacinación de brazo en brazo con virus fresco de vacinados que o acompañan. Deste xeito, asegúrase de que o virus non perda a súa eficacia. Na Casa do Concello de Betanzos realizou Pose Ruibanes en 1806 a súa campaña contra a varíola. Xa escribira a súa instrucción para administrar e difundir a vacinación antivariólica e o rei Carlos IV xa ordenara que a vacina chegara a todos os lugares do reino. Esa orde real puxo en contacto a Pose Ruibanes coa excepcional e pouco coñecida expedición Balmis. Para levar os avances da vacinación ás colonias de América e Asia, Carlos IV ordenou a realización da Real Expedición Filantrópica da Vacina, á fronte da cal situou o seu ciruxán de Cámara Real, Francisco Javier Balmis. O lugar de partida sería o Porto da Coruña. Na época, a única maneira de transportar a vacina ata os territorios onde non existía antídoto era manter vivo durante toda a viaxe o propio virus. Este método precisaba da participación de seres humanos que fosen transmitindo a epidemia. Unha primeira dose era inoculada no primeiro portador e, cando o contaxio estaba no momento culminante, extraíase o fluido e inoculábase noutro portador. Así, de brazo en brazo e renovando cada 10 días os trasvases de vacina, íase conservando a vacina durante a viaxe ata poder trasladala á terra. O Instituto Coruñés de Zalaeta ocupa o solar no que estaba a Casa de Expósitos, a dos nenos abandonados. Os nenos que levaron a vacina da varíola cara a América saíron da Casa de Expósitos e a súa rectora, Isabel Zendala, foi a única muller que participou na expedición de Balmis. O 30 de novembro de 1803 parte da Coruña a corbeta María Pita. Os primeiros en recibir a vacina foron os habitantes das Illas Canarias e logo os de Porto Rico e Venezuela. Despois dirixíronse a Cuba e a México. Desde Acapulco desprazáronse a Filipinas, a Cantón e a Macao. Regresaron bordeando África e arribaron a Lisboa despois de case 3 anos de dar a volta ao mundo. Hoxe, en laboratorios como este, estúdanse metodoloxías e fórmulas para loitar contra a enfermidade. A loita contra a varíola no século XIX abriu as portas da vacinación. A Organización Mundial da Saúde declarou erradicada a varíola en 1980, pero hoxe segue sendo un reto atopar novas vacinas contra novas enfermidades. Aqueles nenos que recibiron as primeiras vacinas contra a varíola chegaron a vellos grazas aos avances da ciencia médica. As vacinas supuxeron un paso de xigante na historia da humanidade. Un adianto tan grande como pasar do menciñeiro ao médico ou das casas de enfermos aos hospitais modernos. Na derradeira historia de hoxe ímoslles contar como naceu en Galicia o primeiro hospital coa súa propia botica. Este peregrino esvarou na baixada a Triacastela e, despois de camiñar ata Santiago, malamente pode pousar o pé no chan e precisa atención médica. Na catedral, mándano ao hospital da Fundación Real. A súa ferida está infectada e vai en busca de remedio na institución que foi creada para dar axuda a todo aquel enfermo que o precise. Por Real Cédula do 3 de maio de 1499, os Reis Católicos mandaron construir este edificio como centro de atención a enfermos e non só como lugar de acollida para peregrinos. En 1524, Carlos I dictou ordenanzas para consolidar as funcións daquel hospital real. Sen ningún tipo de custo, o noso peregrino recibe atención médica e, sobre todo, os beneficios das menciñas compostas por un dos máis reputados boticarios do seu tempo. Xoán de Morales acaba de facer 25 anos e xa é oficial de botica. É o axudante do primeiro boticario maior da botica do Hospital Real de Santiago, Guillén de Briviesca, a quen os Reis Católicos lle encomendaran a responsabilidade de poñer en marcha unha das boticas principais do reino. Xoán é alumno aplicado e non se lle escapa ningún detalle do saber e da destreza do seu mestre na preparación dos medicamentos. O oficial maior está moi satisfeito cos progresos do seu axudante e, cando ten que ausentarse da botica, déixalle con total confianza a Xoán a responsabilidade da preparación e suministración dos medicamentos ás enfermerías. Todo aquel que visite o Hospital dos Reis Católicos hoxe observará que o edificio acolle catro patios. Nos dous posteriores estaban as hortas nas que se cultivaban as plantas para os diferentes remedios. O rendemento das hortas que había aquí era fundamental para a botica do hospital. A botica tamén ten permiso para vender medicamentos ao público. Así, recuperan parte dos gastos da atención gratuita e danlle saída a xéneros perecedoiros. Durante a Idade Media, as boticas dos mosteiros e conventos tiveron unha importancia e trascendencia grandes polas actividades sanitarias que cumprían. Os hospitais conventuais foron outro dos eixes principais sobre os que descansou a sanidade na época medieval e que sentaron as bases do que hoxe coñecemos como ciencia médica. O boticario maior era o xefe supremo na botica, salvo nunha ocasión, cando había que empregar nos preparados os chamados xéneros valiosos, que estaban baixo dúas chaves nun cofre depositado na botica. Nese momento tiña que informar ao administrador do hospital e ao médico depositario da outra chave, como acontece neste caso. Pola Constitución décima de Carlos I estipulábase que deberían considerarse xéneros valiosos, ademais das pedras preciosas, o ámbar, o almizcre, a mirra, o incenso, o sangue de drago, o coral e algunhas plantas aromáticas de difícil adquisición. Neste edificio do convento de Bonaval estivo o Hospicio de Santiago desde mediados do século XIX ata mediados do século XX. Os principais beneficiarios, tanto da botica como do hospital, foron os nenos abandonados, pero tamén os peregrinos e as familias dos traballadores do hospital. E, en casos excepcionais, como nos casos de peste, a poboación en xeral. Podería considerarse aquel hospital como o embrión da sanidade pública? Podería verse así, pero como rematou a historia do noso boticario real? Hai varias semanas que o boticario maior Guillén de Briviesca deixou o cargo e Xoán de Morales é dende entón o boticario provisional. Ten a recomendación do seu mestre e o beneplácito do administrador para ser nomeado oficialmente boticario, pero para iso precisa tamén a confirmación real. A cobiza de médicos e boticarios rivais levou o inquisidor a investigar a Xoán de Morales por unha posible falta de limpeza de sangue. O boticario maior tiña que ser cristián puro, como estipulaba a Constitución 47 de Carlos I. Xoán de Morales non ten nada que temer. Leva consigo un impoluto expediente de limpeza de sangue. A carta asinada polo rei é datada en Madrid, o 9 de outubro, confirma o seu nomeamento como boticario. Pero as presións de médicos e boticarios privados non cesaron. Presións que, unidas á carestía daquel sistema de atención, Conseguiron que o Hospital Real, aberto desde a súa creación a todos aqueles que o precisasen, se volvese converter nun hospital só para peregrinos. Un antecedente das tensións entre a sanidade pública e a sanidade privada? Pode ser, pero como cambiou o concepto de saúde desde a creación daquel hospital ata hoxe? Un home nace como un bloque de mármore que ten que esculpirse a sí mesmo. Esta máxima filosófica renacentista referida á mente aplícase hoxe ao corpo. Detrás da suor hai soños de beleza e saúde, pero hai soños que se converten en pesadelos. O soño da talla 36 como porta da anorexia ou da bulimia. A obesidade como renuncia aos soños e antesala dun estigma social e dun problema grave de saúde. Hoxe quixémoslles contar como nos fomos alimentando e coidando os galegos e como fomos pasando do remedio caseiro ao medicamento nacido do coñecemento científico. Hoxe a alimentación tamén é unha cuestión científica, pero non está nada claro que o que comamos sexa o mellor nin o máis san. Desculpe, podría poñerme un complexo vitamínico? Sí, algo natural, algo químico. O que sexa mellor. Algo natural. Isto será bo, non? Do millor. Sí. Moi ben. Saúde.